analizando, non? Sobre todo no principio da semana, un pouco como foi a derrota do domingo, non? Sobre todo, bueno, creemos que regalamos demasiado, non? Que concedimos demasiado despois de facer, eu creo que moi bo fútbol durante a primeira media hora, pois conceder tanto a nivel defensivo nos puxo por detrás do marcador, bueno, analizando un pouco o porqué, sobre todo ser conscientes de que non se pode regalar nada en, bueno, esta categoría en ninguna, non? Que a nivel defensivo hai que ser moito máis contundentes. Sí, parece que vai polos mesmos derroteiros do ano pasado, non? Un pouco polos resultados, por todo o que se falaba dos cántabros, que ganaron todos, é dicir, ao final partidos moi nivelados, de moi pouca diferencia no marcador, bueno, vai un pouco todo por aí, entón é moi importante non conceder, non? Que o rival gañe, que o gañe polo que fai, non porque ti regales. As derrotas está claro que sempre doen, non? Sobre todo creo que tiñamos moita ilusión en empezar ben, porque, bueno, as sensacións do equipo eran boas, pero a competición sempre é diferente, bueno, te podes atopar con un día como do domingo, non? Donde faz, repito, media hora creo que é moi boa para, non sei se sentenciar, pero si para, bueno, ver o partido de outra maneira, se acertáramos co gol, e acabas nun partido pois sufrindo, moi feo, co marcador en contra por 2 goles no descanso. Bueno, todo variou en un par de minutos, non é fácil de asimilar e creo que non era o debut que nadie esperaba, non? Nin eu, nin os futbolistas. É normal que nos afectase, que, bueno, pois que ese primeiro día de semana que analizas ainda estás un pouco tocado, pero sabendo que é o inicio dunha competición e que nos queda moitísimo camiño por diante. Sí, en principio non temos máis que algún futbolista con algún golpe, pero vamos a recuperar a todos, salvo yo, creo que van a estar todos disponibles para o Couto. Temos todos moi claro que estábamos sendo moi superiores ao rival, chegando con claridade á área, fai falta eficacia, porque iso xa che mete en outro partido moito máis cómodo, vamos a decir así, máis tranquilo, onde podes manexar máis situacións, onde o rival xa ten que facer outras cousas. Iso é vital para todos os partidos, non? Incluso para este do domingo, é dicir, cando teñas opcións, poñerte por diante, e sobre todo esa seguridade defensiva que todos os equipos necesitan para medrar tamén, non? Entón, creo que, bueno, por aí vai un pouco o traballo desta semana. Sí, a verdade que é moi triste, non? Un partido deste nivel, desta calidad, non? De dous equipos que, bueno, que se coñecen e que xa levan uns anos aí pelexando, non se pode ver, digamos, en todo, bueno, en todo o contexto do que creo que sería un partido en outro escenario, non? Eu supoño que a elección do campo será porque non había moitas máis posibilidades, porque tampouco creo que lle beneficie nada ao Arenteiro, así que creo que se está tan mal como din e con esta auga máis un partido sábado, un bo espectáculo para o espectador non vai ser. Eu creo que iso é moi triste en unha categoría como esta, non? Que non podamos ofrecer a xente algo máis que, bueno, pois que pelexa, que segundo os balóns. Supoño que será un partido, bueno, de pouco ritmo e sobre todo que non se lesione nadie, non? Porque as imaxes que eu vin por aí pues dan un pouco de medo, así que hai que adaptarse, pero repito, creo que é moi triste para unha categoría como esta. Creo que volve a ser un equipo equilibrado, que ten claro a que xoga, con un bo nivel defensivo e con bons futbolistas a nivel ofensivo tamén de talento, de desequilibrio. Bueno, un equipo que ten claro o que quere facer, e un equipo moi competitivo. Creo que vamos a estar condicionados todos polo campo, non? Hasta que cheguemos ali e sexamos capaces de adaptarnos a esa situación, bueno, un pouco ver por onde podemos facer dano de unha maneira diferente a que faríamos en outro contexto, non? Está claro que o campo vai a condicionar todo para eles e para nós, bueno, habrá que esperar a estar ali. O domingo pasado aquí era imposible no segundo tempo cos charcos que había, que a cantidade de agua que había no campo. Este partido parece que tamén vai estar moi blando, que é moi difícil que o balón rode ben, e que, bueno, sempre é máis complicado desequilibrar a través de pases ou de superioridades, non? Tens que minimizar os riscos, non? Eu creo que por aí vai a ir o partido. Temos que traballar algo diferente, sobre todo para algunhas situacións do partido, pero sobre todo ser un equipo que sea agresivo co balón, de outra maneira probablemente o domingo, pero que vai a buscar ao rival, non? Para facerlle daño, poñerse por diante, e creo que iso lle vai a vir moi ben ao equipo.
Sí, xa sei que Fran estuvo, bueno, eu estuve vendo a Vilés en Lugo co Polvorín, parte do corpo técnico foi a velos a Coruxo, tamén o puiden ver despois na televisión, que hoxe en día nos vemos moitísimo, non? O que pasa que despois está os futbolistas e os partidos que a veces salen por onde crees e a veces non salen por onde crees, non? Con un detalle, pois, como pudo ser para nós o domingo, cambiou todo o que estábamos facendo ben, non? Pero, bueno, é lógico que nos vexamos, nos controlamos, nos conocemos ben, ainda que hai moitas incorporacións tanto no Arenteiro como no Bergantiños, pero, bueno, ao final, isto chega o domingo, son os futbolistas os que teñen que estar a bo nivel. Sí, se chegou un momento que eu só tiña eu un pouco para min, pero, dixen, bueno, a ver se contando, para a próxima vez rompo o tema. E queda, pois, eso, vai a ser unha liga outra vez de momentos bons, de momentos complicados, saber salir deles, saber salir ahora dunha primeira derrota na casa e ir a competir fora con total tranquilidade, pero querendo ganar o partido sin especular e adaptándonos a un rival e un escenario diferente. A ver, todos queremos comenzar ben, eu o primeiro e o equipo, pero se algo sabemos aquí bueno, eu xa o dixen, non? A nivel particular, pero desde que eu estou aquí creo que tanto o ano de terceira, que empezamos con 2 empates, cando éramos claros favoritos, como o ano pasado, que tardamos 4 partidos, me parece, 5 en gañar a primeira vez, bueno, pois sabemos que é importante seguir traballando, seguir confiando, apretando, chegarán vos momentos seguro e vitorias, eu espero que xa sea este domingo. Pois non sei, eu creo que a plantilla que temos é unha boa plantilla, como era do ano pasado, en algunhas cousas será mellor, en outras non, pero ao final o que teño moi claro é que vai a ditar se é mellor ou peor equipo o rendimento na competición, non? Ao final é do que se trata, se somos mellores habrá que rendir mellor, e non é fácil co nivel que demos o ano pasado e como acabamos. Tampouco creo que sea cuestión de comparar, creo que é un ano diferente, con moitos cambios, con bo equipo, con moita xente nova outra vez, que hai que ter un pouco de paciencia para que o que vimos outro día a media hora se seamos capaces de ver os 70 minutos, ou 80, ou se pode ser 90, pero, bueno, eu creo que as comparacións a estas alturas, isto tamén foi un pouco como funciona, non? A veces as caras novas gustan moito así de entrada, pero despois a min o que me gusta é que rindan. Domingo na cabeza, darlle lume, xa no punto de mira a posto, nada máis que pensar en poder gañar eses 3 puntos.